Unha cousa, vosotros a nivel de lectura sentedes vos culpables ou coa lectura que face, co nivel de lectura que tedes ou máis ou menos resignados ou cal é a? Cero culpabilidade sinto neste momento da miña Culpable, vida. nada. No. Cero, cero. O sea, bueno, tedes outras responsabilidades, outras cousas que vos enchen de a vosa vida de emoción e intriga e non vos sentides mal por non ler, non? Para nada. Bueno, minto, mira, cero no. Cando é un regalo, sí me sinto un pouco mal. Cando comprei eu ou cando penso eu ou ni siquiera comprei, pero teño na lista durante anos, cero mal. Cando é un regalo un pouco sí, pero é máis social que outra cousa. Hostia, pois eu síntome exactamente ao contrario. Cando é, digamos, responsabilidade miña de que o comprei eu porque eu tiña o capricho de compralo e tal, ou porque me gustou, porque me pareceu bonito, porque me pareceu interesante ou que seña, e cando realmente me sinto mal despois de non ter justificado a compra lendo o libro e disfrutando. E casi me impoño o deber de disfrutalo, ou polo menos de acabalo e tal. Sin embargo, cando é un regalo, pois penso, bueno, a xente é ben intencionada, igual me fai regalos que non conocéndome de todo, non conocéndome os gustos ou o que seña, e non me dá, aí sí que cero conflito moral por non ler os libros que me regalan. Mira que curioso. Ti, Rama? Ningún ni Eu outro. cero culpable, nin culpable nin víctima. Eu A seguinte, totalmente que sí. Leo porque me apetece e cando non me apetece non leo. E xa está, non lle dou máis voltas. Bueno, como podedes ver, isto é nada original e hoxe vamos a falar de libros. Javier Ramalleira desde Coruña. Eloi desde Madrid. Noé desde Barcelona, isto é nada original, un podcast no que lemos menos do que esperábamos, pero bueno, estamos trabajando en ello. Empezamos. Se queredes podemos comentar cal é a vosa rutina de lectura e onde ledes ou cando ou de que maneira, esas cousas. Moi ben, pois xa que bueno, parece que teño unha rutina de lectura máis ou menos definida, vou empezar eu. Eu leo entre semana, pois cando me vou pa cama, antes de dormir. Se me vou pa cama cedo podo ler unha hora, se me aburre o libro durmo antes, se me entretén podo quedar hasta as 2 da mañá lendo. E despois os fines de semana, pois depende, se me quedo en Coruña a tarde do domingo é un bo momento pa ler. E se vou pa casa, sí, tamén por aí cando me deito, así, se non salgo a tomar algo, cando vou pa Foz. Ao final é eso, ao final do día é cando suelo sacar algo de tempo pa ler. Pero falo en baches de media hora, polo menos, ou cousas así, ¿no? Sí, hai veces que sí, se non saco media hora non empezo. Se digo, "Boi, xa é moi tarde, mañá teño que madrugar", pois xa non abro o libro ese día. Despois outra cousa é que cando estou fora por traballo ou cando vou de vacacións así, sempre levo un libro comigo, pero nunca o leo. Levo por pasear, pero non, aí sí que non saco nunca tempo pa facerlle caso ao libro. Bueno, eso casi parece, bueno, é dicir, sobre todo nos viaxes de traballo, casi parece evidente, non? Unha cousa, iso que fas de ler antes de irte deitar, hai unha decisión consciente de non estar en internet ou non estar en Twitter ou algo polo estilo? Isto que se suele falar de apagar as pantallas e tal durante unha hora antes de dormirte, ou é unha cousa como é un momento que encontras simplemente? Non é consciente, sei, pero ahora que o dices é unha cousa que fago por instinto, que é un bon instinto. Non me planteei "vou facer isto". Simplemente é o momento no que encontro tempo libre. É que eu, unha das cousas que máis curiosidade me produce dos teus hábitos de lectura é saber hasta que punto é orgánico ou é, digamos, autoimposto. Ti como lees, non é? Eu pouco, é a resposta. Eu, Pouco é random ou pouco? Pouco, é dicir, durante os últimos, bueno, os anteriores 4 anos que eu estuvera en Coruña e Adriana vivía aquí en Barcelona, e viña esencialmente unha vez ao mes, pois aproveitaba os viaxes para ler. É dicir, ou as esperas dos avións, o momento do avión, etc. O que é o día de viaxe en sí, era cando lía. E máis ou menos, é dicir, nun viaxe podes ter ler 3/4 de un libro e despois acabalo a semana seguinte, unha cousa así. Sempre lle daba como un empuxón aos libros que tiñan por aí pendientes de ler. Pero despois realmente non teño unha rutina establecida ou non a tuve. Unha vez que me vin a Barcelona, tamén é comprensiblemente, non? A parte de convivir, dormir todos os días acompañado e demais, pois realmente non ter, francamente, non ter lámpara no meña mesilla, que a única lámpara que temos da habitación, a única lámpara de mesilla que temos na habitación está ao lado da Adriana, entonces por non andarlle dicindo que encende e apague, pois a verdade é que non, este último ano leín esencialmente creo que dous libros en momentos puntuales e completamente aleatorio. Vale, pois xa sei un regalo que che podo facer para estimular os teus hábitos de lectura. A lámpara. Ah, no. Sin ter que buscar un tema en concreto. É todo moito máis complicado que eso, Javier, porque eu non teño, sería demasiado evidente decir: "Bueno, pues vou comprar unha camiseta e así polo menos leerei", pero no, porque o sea, unha camiseta, unha lámpara, pero é que eu prefiero ter a mesa limpia de cousas e non ter o dermatroste que é unha lámpara en fin, son maniático aparte de moitas outras cousas, entonces E o foquiño, todo moito máis complicado. Eses foquiños que hai para enganchar no libro directamente. Igual. Eu que teño un foco destes que se poden colgar o mellor no cabeceiro da cama ou algo polo estilo, un foco destes de Ikea, pero non temos cabeceiro na cama, entonces é un desastre todo. Un frontal, non é? Un frontal. Un frontal. Sí. Pero no, eu referíame a un que hai uns pequeniños. Sí, un punto de libro que ten unha luz tamén para ler. Sí, que recuerda, a min recuérdame o home este que se fai chamar a sí mismo Cyborg, que ten un sensor aí na cabeza. A Neil Harbisson, creo que se chama. Non sei como se chama, pero ten un sensor aí para non me acordo que sentido adicional. Sí, creo que non ve colores, entonces. Ah, sí, é verdade, pítalle según É unha célula fotosensible que lle transmite sonidos ou algo por el estilo, entonces percibe os colores a través do sonido ou algo por el estilo. Bueno, está implícito que está de lo comentando, pero bueno, dame a sensación de que xa o falamos máis veces, pero ledes en físico sempre. Sí. Sí, bueno, Tú, Rama, tes o Bueno, Kindle, sí. ¿no? Casi teño un Kindle, teño abandonado porque teño moito en físico pendiente de ler, pero tamén leo no Kindle. Eu teño é dicir, eu teño creo que son dous motivos ou tres motivos polos cuales leo sempre en físico. O primeiro é porque os libros físicamente gústanme, entonces compros, entonces forzo a lelos. O segundo é porque se me poño realmente non teño ningún tipo de capacidade de concentración se me poño a ler en algo que teña conexión a internet. Incluso habitualmente leo reportaxes, creo que xa o teño dito no podcast, é unha cousa, pues, digamos, si definitoria do personaxe, si queredes, que eu sou o que lee reportajes de Atlántico ou de The Atavist ou algo así, pero incluso eses cóstame Dios e ayuda concentrarme en lelos e non acabar abrindo Twitter cada 5 minutos esencialmente sin darme conta. Pero xa moito me parece que consigues lelos comparado comigo. Sí, Eu de eso eso non leo pásame moito a min. Eu son incapaz de ler algo, un texto de 10.000 palabras nunha pantalla. Bueno, incapaz no, pero cóstame muchísimo máis. Eso sí que no Kindle leo algo mellor, nunha pantalla dun móvil ou no iPad sería incapaz. E no Kindle non me pasa o que lle pasa a Noé de non concentrarse con algo que ten acceso a internet, porque o meu non o ten. O primer modelo. Sí, igual. É que realmente eu acabo me convertindo nunha das persoas que non que lle gusta ir ao cine pola, sabes, a xente falaba da liturgia da sala a oscuras para ir ao cine e de darlle importancia do olor dos libros, o olor a libro novo e estas historias, a mí sempre me pareceron gilipolleces, sempre me pareceu que un libro é un libro ou son as palabras que están escritas, léala nunha pantalla ou léala en papel, e cunha película, pois, ao final podela ver no móvil ou vela nunha sala de cine e a historia que che van contar é a mesma e realmente todo o demais son, bueno, invencións ou pajas mentales e demais, ou invencións de xente que lle vai nos cartos venderche a súa moto de que é máis bonito ver a película no cine. Pero co que me encontro é que si leo algo en internet acabo en Twitter e si vexo Netflix na pantalla da televisión, pois estou con o móvil buscando cousas na Wikipedia mentras tanto. É dicir, a única maneira de concentrarme en algo realmente pois é estar no cine porque che prohíben encender o móvil ou estar lendo un libro porque o libro non hai maneira de minimizar a pantalla do libro e abrir outra cousa mentras tanto. Estamos aí índonos na conversación, pero como é eso de que no cine che prohíben sacar o móvil? Como que como é eso? Home, no cine, que eu sepa, non che deixan, non podes poñerte a mirar mentras tanto o móvil ou. Non podes porque a luz da pantalla molesta e tal, pero Bueno, sí. non Faino todo está Cristo. estrictamente prohibido. Faino, e non vedes que o fai todo Cristo? Xente, pois, con disimulo e intentando non molestar, sí que se saca e se mira o móvil, pois, Bueno, un minuto ou dous, vale, pero non vale, estás media hora en Twitter. Eu saco de Wikipedia, eu no cine. Tú tiras de Wikipedia, Sí. tiras de Wikipedia no cine. Sí. Estás aí vendo 1917, estás dicindo: "Ai, a ver como acabou esta batalla, vou mirar". Non fun ver 1917, pero sí que a última que fun que recordo de mirar bastante foi aínda que, bueno, foi casi xa ao final, xa, bueno, teño mala memoria. Pero na de Érase unha vez en Hollywood, sí recordo ter mirado, porque eu non sabía un pouco a historia. Por suerte mireina como tarde, cando xa pasara un pouco o. E dixeches: "Todo lanzallamas non pode ser". No, pero de verdade, non é a primeira vez que o fago, que va. E de feito, a min se me obligo a estar atento, creo que é máis porque sei que acabo de pagar máis que por. O sea, tú é do estilo dos meus que como me compro o libro, despois oblígome a lelo pa justificar a compra. Non é. Dame a sensación de que a min o cine pásame eso, pero eu a verdad que son de complementar a experiencia. Sí. A ti eso paréceche normal, Javier. A mí parece Eu cando leo nun libro físico teño o móvil ao lado e estou apuntando cousas para despois metelas na review de Goodreads. Bueno, pero cando estás lendo na intimidade da túa habitación, pois podes facer buenamente o que queiras, pero realmente na sala do cine estar mirando o móvil mentras tanto, a ti eso pareceche razonable? No, eu, A mí no, parece completamente censurable, Eloi. Quero dicir, como moito sacar, apuntar unha nota de ver na Wikipedia isto que quero quitarme unha dúda, pero non facelo ali durante a proyección. A mí Falamos a mí de segundos, pero bueno, teño o feito, eh? Eu A mí dame pánico escénico hasta mirar a hora que é, porque sei que ilumina e que se nota. Non sei. Ah, eso tampouco é. Home, pánico Eso é exagerado, me entendedes, xa, non? Non sei, non é unha cosa que faiga pensando que, pues, faigo, pero pensando que é unha cousa censurable, digamos. Eloi, é que eu xa te imaginei como CGP Grey indo a ver as de Star Wars co iPad e apuntando cousas na última fila. Co frontal. Volvendo ao conto, o que tamén igual imaginades se eu fago eso no cine, imaginadevos como leo tamén, no? Eu que a verdad que cando leo salto inmediatamente, nin apuntar cousas, eu vou directamente, se algo me dá lectura e vou mirar se algo me dá curiosidade ou que sexa, e sálgome sin ningún problema. E además, moi diferente a vosotros, eu leo onde máis leo é no móvil. Leo en digamos en tempos moi cortos e o que me costa, de verdad, son ler os libros físicos. Porque, en parte, seguramente porque, bueno, non sei, porque Non leo na casa, basicamente. Na casa non leo. Leo nos, Lees no nos tempos mortos bus da ou no miña vida, basicamente. E sempre, a verdade é que tamén me pasa, sempre compite con ler outras cousas en internet. Claro, eu, por exemplo, hoxe, para contarvos un exemplo, no? Eu hoxe cheguei, bueno, hoxe despertei, tuve un vuelo, e entonces, por exemplo, cando vou voando, pues, normalmente non escoito podcast. Normalmente, pues, leo porque estou parado e podo ler. Sen embargo, no momento de levantarse e desembarcar e esas cousas, aí póñome podcast. Despois, imaginaos, chego ao metro, aí, cando estou sentado e volvo a ler, apago o podcast, póñome a ler. Pero o mellor, xa vos digo, son así en cousas de 5 minutos, o mellor leo 5 minutos no móvil. Pero eu unha cosa que unha manía que teño lendo é que son incapaz de deixar un capítulo a mitad. E tú con ese método de lectura é que o tes que facer Sí. É que por obligación. xa máis alo de manías, eu realmente, si tuvese que ler de 5 minutos en 5 minutos, o mellor con media hora de diferencia entre un e outro, creo que cando me puxese a ler a terceira vez xa non me acordaría do que pasou a primeira, Pásame moito. que foi Normalmente teño que media folla antes. No, igual que nos podcast moitas veces se deixo algo a medias, acabo reescoitando os últimos 3 minutos, pois lendo tamén o fago. Vou pa atrás ata que algo faiga, vou pa atrás un pouquiño ata que vexo que algo fai clic, é eficiente? No, en absoluto. É desesperante, porque a mí pareceríame É así que de o seguinte paso é deixar tweets a medias. Pero sí, bueno, a verdade é que de feito, xa vos digo, o que atopo difícil ao final é ler físico e canto máis gordo sexa o libro, máis me costa levalo por aí. E por tanto, ao final pues, E tú, coa túa maneira de ler, eu podería chegar a entender, digamos, ler non ficción ou ensaios ou algo polo estilo, ou, digamos, libros divulgativos, pero chegas a ler unha novela? É que igual está relacionado, pero que fai anos que non leo ficción. Pero lees libros ou lees artículos soltos, etcétera? Porque eu ler artículos soltos en intervalos de 5 minutos pois é asumible, pero lerme un libro enteiro de o que seña, 10.000, o sea, 100 páginas, Fáloche de libros, o sea, de libros, a verdade é que igual xa non me acordo, pero creo que o último libro de ficción que lin foi The Martian e lino antes de que salise a película. Como uns meses antes. Probablemente todo o que leín en libro, que é libro desde aquela foi non ficción. Igual está relacionado, eh? Nunca o pensara. Ai, Pois igual, seguramente está relacionado, eh? A no ficción é moito máis fácil de parar e de arrancar. Compartimentar, si queres que haya un argumento narrativo que seguir, aínda que, bueno, un argumento intelectual, digamos, unha argumentación dunha persona tamén, se andas parando en intervalos de 5 minutos, non sei hasta que punto podes seguila de todo. Xa, sí. De Pero feito, hai libros Por que eso, xa por eso lle pasa a Eloi o de ter que ir atrás a encontrar o fío. Pero eso pero nunha novela sería moito máis pouco práctico. Non sei, a mí é que xa non é cuestión de práctico, porque evidentemente se lees, pues, si, digamos, si te organizas desa maneira, pues será que che vai ben, pero a mí resultaríame super frustrante. Non sei. Tamén outra cousa é que me resultaría super frustrante co libro físico, porque, claro, tú tens que estar con marcapáginas constantemente na mesma folla, botándolle a folla para atrás, folla para diante, e non movendo nunca hacia diante. Pero bueno, ao ser en digital igual non En digital é bueno, moi non sei. fácil realmente, non me resulta pola parte mecánica de ir pa diante e pa atrás, a verdade que non me resulta nada. E non che resulta frustrante ler desa maneira, desde logo. Realmente no. Realmente no. Bueno, Como os dicía antes, bueno, por terminar solo o asunto, entre medias teño un Kindle, pero é un Kindle Fire que se estou na casa teño conectado a wifi se quero. Pero cando mo levo por aí normalmente, pois acabo por non conectalo, dame pereza ao final acabar conectando as wifis, entón ao final acabo por telo como dispositivo desconectado. Pero bueno, a verdade é que non. Non uso moito, ao final acabo lendo no móvil e de feito o da pantalla pequena non me resulta moi problemático tampouco. Pa grafiquiños e esas cousas eso é algo incómodo, eso é verdad. Pero bueno. Pero sí, temos costumbres bastante distintas. Sí. Bastante contrarias. Temos Eloi, ti e máis eu somos totalmente antítesis un do outro a forma de ler. E Noé o chaotic neutral. Sí, chaotic neutral. En general. No, en general eu quero pensar que son good. Non sei se chaotic good ou que, pero son tirando a boa xente. Que a pregunta que me sale ahora tamén é, bueno, xa entrando máis no tema, é dicir, como é a vosa dinámica para meter cousas na lista ou comprades directamente ou que facedes? Ou tedes varias listas ou? Aí sí que son errático no de meter as cousas na lista, porque a miña lista ao final non é unha pila física de libros que teño comprados e que fun comprando, pois eu se paso máis de 3 horas nun aeroporto, compro un libro. E viaxas moito. Non, bueno, últimamente menos, pero este xa teño uns cuantos libros que comprei así e que quedaron moi abandonados porque durante os viaxes non leo. E non tes nada fora, non tes unha lista de libros que queres ler pero non compraches? No. Ou chamado de outra maneira, poderías chamarlle The Vault. Teño un carro da compra de Amazon con compras de libros de guardar para después e teño en guardar para después como 30 libros físicos Ah, bueno, tamén. Pero eso váleme. Que os teño pa non, cando compre algo, pois meto un libro tamén polo medio. Pa non ter que facer un envío dun libro suelto. Pois mira, se eu fago algunha compra, añado cousas. E ti como fas, ti pa meter na lista? Te fas así tamén como Rama, compras ou? Sí, é que, bueno, eu a todas estas creo que xa vai sendo hora un pouco de explicar de que lista falamos, aínda que, bueno, non estamos falando literalmente da... No, o sea, non estamos falando dunha lista metafórica de que libros nos interesa ler, ou polo menos Javier e máis eu non. Eu sí. Javier ten físicamente unha pila de libros á dereita do seu ordenador, porque os puxo hoxe ali para gravar, que son os 25 libros que se queren ler este ano. Ah, pode ser? No, pero non hai tantos libros. Vou ter que comprar algo durante o 2020. Sí. O caso é, eu quería, puxo o meu objetivo de lectura, o ano pasado, en 2019, cheguei, lin 27. Entón dixen: "Bueno, pois vou redondear e vou a polos 30". Ese foi a primeira vez que me marquei un objetivo así de quero ler tantos nun ano, así algo ambicioso. Ambicioso, pero vamos, eu desde o meu punto de vista, eu que lin non cheguei a cinco libros seguro o ano pasado, a posibilidade de que Javier se lese 30 resultoume, en fin, deume bastante envidia, máis que outra cousa de decir: "Joder, que ben organizado o meu primo, me cago en 10, que é capaz de lerse 30 libros nun ano". Entonces, Teño lámpara na mesilla. Efectivamente. Entonces, cando nos lo contou, eu recuperei unha lista que teño escrita físicamente nun papeliño que metí na miña carteira. Teño tamén escrito no blog, pero podo explicar. Fai probablemente uns 5 anos, despois de unhas vacacións de Navidad ou uns época de regalos de Navidad/cumpleanos que son a vez, e de que me chegasen algunhas compras en paquetes separados que fixera por internet anterior que non me dera moita conta, pois encontreime con unha pila de libros na casa, de libros novos recién comprados, uns 10 ou 12, entón dixen: "Joder, pois vou realmente a saber cantos libros levo comprados na miña vida, aos cuales despois, porque tuve un capricho, cantos libros teño, aos cuales non lle fixen caso". Entonces aí naceu unha lista original de uns, naquel momento, 15 libros ou algo por estilo, e esa lista fun lendo algún, fun comprando outros, non son os mesmos que eran, pero esa lista continúa ahora. Teño na carteira metida, porque todo isto. Dunha maneira un tanto ridícula, reconoce, pero bueno, como motivación para non comprar máis libros sin darme conta, digamos, para non ter máis, cal é a palabra? Por impulso, como motivación para non comprar máis libros dunha maneira impulsiva, pois dixen: "Voume meter a lista esta na carteira, na sitio dos billetes, entonces no caso hipotético de que chegue a unha librería e encontre un libro que me apetece porque ten unha portada bonita, me autoconvenza de que sí, este vou no ler porque me parece interesante, e chega o momento de estar diante do paisano e pagar, pois abriré a carteira, encontraré a lista de libros que teño na casa sin ler e direi: 'No, lo siento, teño demasiados na casa, sinto moito polo teu negocio, que probablemente non lle vai tan ben como debería, pero isto vai ser un cotus interruptus, volvo a deixalo onde está.'" Ou, evidentemente, en vez de pagar con billetes, pagas con tarjeta e non te acordas da lista. Bueno, sí, ou directamente estou diante do paisano que é, pois, un libreiro, que son xente que a mí me caen ben en general, porque ter unha librería en 2020 hai que ter unha personalidade quijotesca e demais, entón a mí xa me tenen ganado, entonces nunca lle fixen a naide o tema este de dicirlle: "Teño este libro, apetéceme moito, pero non che vou comprar". Paréceme cruel, non sei. Entonces realmente, pois, acabei comprando igualmente. Entonces, os libros que están na miña lista, bueno, a todas estas, a historia é que cando Javier nos dixo que iba a ler 30 libros, eu mirei na miña carteira e vin que había unha lista na cuales quedaban uns 17 ou unha cousa así, libros sen ler, e dixenme: "Joder, pois se Javier é capaz de ler 30, eu ben serei capaz de ler esencialmente a mitad". Entonces, a lista de libros que teño eu, que vos teño compartido, que vos teño enseñado, pois son libros que levo comprados desde 2006, algúns, de que hasta xaneiro de 2020, os cinco últimos, e que basicamente, pois, foron vindo cada un de un sitio, pero son libros que comprei nun momento por un capricho e que despois quedaron sin ler durante anos. E esa é a miña lista. É lista, polo que vexo, é lista e pila á vez. Sí, correcto. Era unha, eu chamei, sí, tiña a lista na carteira, moitos libros igual os tiña en Lugo ou na casa da aldea, ou tiños desperdigados por aí. E agora aproveitei as navidades para xuntarmos todos e teños todos encima da mesita de noche, ocupando o espacio que debería ocupar unha lámpara, intimidándome bastante, a decir verdad. E agora son lista e pila física, ambas cousas á vez. Teño que dicir que dame a sensación, xa tal como empezaches a falar, que a primeira pregunta que nos fixeches, sei que non a editas, foi sobre a presión de ler. E dame a sensación de que todo isto é como construir máis presión todavía. Sí, é completamente enfermizo, eu reconoce. No, pero é unha forma de motivarte para chegar a ler os 17 no ano. A min parece razonable. Este capítulo é un capítulo automotivacional. E tú que, Eloi? Tú non tes ningún tipo de iniciativa, proxecto personal, challenge de Goodreads, ni nada por el estilo de cantos libros pretendes ler? A verdad que no. A verdad que no, porque xa como teño a sensación que xa pasei por eso e houbo moitos libros que tuveron aí como en lista de lectura, non triunfei e despois, pois, simplemente É unha lista, Eloi, perdona que te interrumpa, de "interésame, quero compralo" ou de libros que xa tes descargados, comprados ou que seña, pois e que é moita mezcla. Están pendientes de ler? É moita mezcla, fíjate. Hai algún que teño, imagínate, descargado en PDF vamos, desde antes de 2010. Hai algún que teño comprado e basicamente comprado pero en electrónico, entonces está aí na miña biblioteca do Kindle. A verdad que eses teñeron moi fácil subir na lista de cando empezo o siguiente, ¿no? Hai outros que teño en Amazon, despois listas de deseos. Teño unha general e despois teño dous máis que son listas de libros que están na biblioteca da UDC. UDC, Universidade da Coruña, para que non conoza as siglas. Que, por certo, recomendo a todo o mundo que este escoitando que seña exalumno da UDC que se anime a facerse usuario externo, que está moi ben. Bueno, está moi ben o servicio, están os libros ali, hai moitos que a xente non lee, están ali sentíndose solos. Donde está a biblioteca da UDC? Xa, por empezar por algunha parte. A biblioteca UDC, cada unha das facultades. Todas as bibliotecas das facultades, pero hai unha biblioteca central ou algo por estilo? No, digamos, electrónicamente é unha biblioteca central. Un pode facerse usuario externo da biblioteca da UDC. E según me tuveron contado certos contactos, isto debería ser así en outras universidades tamén, ¿no? Entonces, basicamente, a población general pues ten acceso un pouco máis restringido a pois eses libros que están disponibles nas distintas bibliotecas das distintas facultades e escolas asociados a, ou bueno, da Universidade de Coruña, ¿no? Entonces, pois imaginade restringido no sentido de que pois un estudiante o mellor pode pillar un libro e ten dereito a leválo para casa pois 7 días, que poden ser renovables eses 7 días ou prorrogables sempre que non haxa outro estudiante que o queira, ¿no? Pois o mellor o usuario externo teno 3 días. Pero hai, na miña experiencia, hai un montón de libros que basicamente telos un ano enteiro, simplemente telo que renovar vía online e dis sigues, sigues, sigues. O cual é un pouco incómodo, pero bueno, son uns recursos aí públicos que pagamos todos e a verdad que estou moi contento de que estén disponibles, ¿no? Sí. Entonces, volvendo ao conto, teño ás veces cando vexo lendo algo, escoitando un podcast ou alguén me recomenda un libro, pois en lugar de compralo directamente vou mirar se está disponible na biblioteca da UDC. Se está disponible, o que fago é metelo na lista de Amazon, lista de deseos, que se chama Biblioteca UDC. Bueno, teño dúas por se están disponibles en original ou en castellano, porque ás veces pasa. Pero, escoita, libros generalistas ou libros técnicos? Hai, digamos, hai moito non ficción, pero tamén hai ficción, e nese sentido son generalistas. Na miña lista teño moi poucos libros técnicos, realmente. Na miña lista actual ou na miña mezcla de listas teño moi poucos libros técnicos. E bueno, entonces, por resumir, teño os libros comprados electrónicamente que están na biblioteca do Kindle. Están os libros, a lista de deseos de Amazon, que basicamente, pues, cando vexo un libro por aí que en calquer sitio que me pode interesar en algún momento, meto na lista, normalmente non os compro directamente, aínda que miro sempre se están na UDC primeiro, electrónicamente, non? Se están na UDC, pois van pa outra lista. Que ocorre? Que a realidad, como xa vos acabo de comentar, as miñas rutinas de lectura penalizan moito os libros físicos, e entonces ao final desas dúas listas acabo lendo bastante menos. Según Entonces, pero esas listas siguen medrando a día de hoxe ou eres máis reacio a meter libros nelas? No, o coste de meter libros na lista é cero. Coste cero, evidentemente. Sí. Meto cousas que me recomenda xente sin ver a sinopsis. Non che molesta ter aí, teño 150 libros que me apetecería ler. Non teño tantos. Están aí. É unha pregunta curiosa que fai Javier, que ten a cantos podcasts estás suscritos e que non tes por ler, Javier? No, pero é que eu sei que a ti, por exemplo, molestaría ter unha lista tan larga e incompleta. A mí, no. A mí, as listas incompletas ponenme nervioso. No, mira, no pequeno resumen que Con chamarlle a esa lista da UDC de Vault xa está todo solucionado. Sí, esencialmente sería o mismo sistema que a ti. Eu, mira, por exemplo, ahora na lista, no pequena recopilación que fixen, porque como non teño unha lista sola, no? Pois sáleme que teño 25. Aínda que sei que algún deles me levaría a leer probablemente algún outro libro do mismo autor, esas cousas, pero bueno, non son centos de libros para nada. E indo, se queredes, isto xa me enlaza bueno, os máis fieles suscriptores recordarán que no primeiro episodio falamos de que algúns de nós, non me acordo quen, poñíamos nombres rimbombantes a proxectos vitales que tuvéramos, ¿no? Algúns de nós que miran o móvil no cine, ademais de eso, sí, nombres. En concreto, de feito, o episodio primeiro do podcast chámase Proxecto Morfeo en parte por eso, ¿no? Por certo proxecto que siga a medias, pero bueno. Eso é, podemos falar outro día cando Pero ten un nombre apasionante. Pero ten un nombre apasionante. Javier, Eloi, que é o que importa. Entonces, isto para min non ten nombre, pero pensando para o podcast, a min o que se me veo á mente é que na práctica, además de teros organizadas nesta dimensión que vos contei, no? De se o teño xa comprado ou se está na UDC ou se simplemente o terei que comprar algún día se o quero ler. Además teño outra dimensión que é entre comillas polo difícil que me vai resultar lelo, porque ao final é máis técnico, no? Conocedes o meme do Galaxy Brain? Sí, claro. Claro, pois entonces creo que o Galaxy Brain, aínda que fáltame pa outra división, bueno, o Galaxy tamén, Brain creo podes explicar o meme do Galaxy Brain? Sí, se poñeremos na lista dos estes, axudádeme a explicalo se vedes que non vai, no? Pero Menuda terror achacado de barrer. No, está moi ben, pero a ver que tal o dou explicado, pero o Galaxy Brain, para que quera ver, poñeremos as show no, nas notas do episodio seguramente o enlace de Know Your Meme. É unha imaxe normalmente en forma de tabla no que se comparan como distintas cousas, poden ser distintas facetas da mesma maneira de facer as cousas, distintas maneiras de pensar. Alternativas a resolver un problema ou, sí, maneiras de pensar ou algo Sí, ao final é como, se queredes, é unha lista de cousas organizada en régimen creciente, normalmente de dificultad ou de inteligencia, e veñen ilustradas por estas imágenes, é difícil de escribir en audio. É completamente, eu creo que é completamente imposible, que en parte vai ser o primeiro que corta, así que podes deixar de explicarlo, que non te mates, porque isto non vai sobrevivir. É imposible explicar o Galaxy Brain, si non generan un meme. Dóeme un pouco o corazón, pero sí, a verdad que estaba difícil o Galaxy Brain, pero no, bueno. Si queres, seguimos intentando, pero Javier, veña, dalle tú. Que intenta ti, Rama, explicar o meme do Galaxy Brain. Describir o meme, pois son directamente catro imágenes dun cerebro humano, empeza nun cerebro máis pequeno que o cráneo, logo un cerebro que todas as neuronas funcionando, un co cerebro totalmente iluminado e o último xa expandíndose con luz fora do cráneo, vamos, totalmente galáctico. E ao lado metes os conceptos que queres asociar a eses catro cerebros. Sí, esas catro imágenes utilízanse para representar catro estadios sí, de conocimiento ou catro ou de, digamos, de complicación nunha maneira de pensar ou de sofisticación nunha maneira de pensar, ¿no? Dificultad, creatividade, pode ser un pouco así o que sexa, ¿no? Bien, e todo isto a que viña? A todo isto a que viña que realmente, claro, teño partes dos meus libros, teños organizados ou bueno, se queres, hai libros, como xa vos decía, no, hai algúns de non ficción que son de lectura ligera e hai outros que son libros nos que levo fracasado porque realmente, igual en parte pola miña rutina de lectura, pero son libros bastante complexos, non sei como se dixa. Complicados. Complicados, non? E que ao final pois requieren unha concentración que ao final pois eu non, a miña cabeza non dá. Bueno, non é a tua cabeza, que eu francamente coa túa maneira de ler en discretamente en porcións de 5 minutos, non hai Galaxy Brain suficiente pa ler desa maneira. Ese hábito de lectura non axuda a un libro complicado, desde logo. É verdad, é verdad, é verdad. Se que, pues, non sei se ides ir á lista, pero, por exemplo, teño un libro de que estaría como no último estadio, se queredes, que é un libro que non sei se chamarlle técnico, pero é un libro de Steve Wolfram, que non sei se conocedes, pero é como o creador do lenguaje matemática e do Wolfram Alpha. Conocía Wolfram Alpha e hasta aí cheguei. Non? Pois, a partir de aí xa é demasiado técnico para mí. Eu nunca usei o matemática, pero bueno, sei que digamos ese lenguaje, o lenguaje/software comercial. Ten un libro que se chama A New Kind of Science, que é un tochaquísimo, no sentido que pode pesar, igual pesa 2 kilos o libro. Está é un libro típico dos que tes na UDC. Algunha vez levei no para casa esas cousas, e leín como mitad dun capítulo ou un capítulo ou algo así, pero é insostenible, como quen di, levar un libro de 2 kilos por aí polo mundo adiante. E como na casa non leo, ao final dixen: "Va, vou no acabar comprando para decir que para ver se así o leo". Non leín desde que o comprei, non leí ningunha palabra del. Entonces, digamos, os que están máis abaixo no Galaxy Brain, pois tamén, digamos, teños un pouco máis Bueno. por perdidos. Eloi, creo que te deberías poñer como reto do 2020 lerte ese libro. Que non é o único de Javier lee Propóñocho eu. 30, eu leo 17 a duras penas, tú lees un. Sona Pero, factible, joder, Eloi. ten moito máis mérito de Eloi. Menos Mira, que non che interese, que tamén é unha cousa que pode pasar. Solo o feito de carretar con el, eso é o que máis mérito ten. Máis que carretar con el nos conocimientos na cabeza, é carretar con el. Pero bueno. Entonces, claro, teño E as eu utilidades que lle podes buscar, oye, que como asiento para unha urgencia, como tabla para cortar xamón. No, porque ahora mismo a verdad que ahora compreino en electrónico, entonces ahora pues simplemente pesa en cuanto a megas, non en cuanto a kilos, pero bueno, esto, bueno, é un pouco a organización que, entre comillas, a organización que teño eu, o cual me fai pensar en de vosotros, da lista que tedes, como ides seleccionar para cal é o siguiente que vos ides ler para ese proxecto, ou vai ser chaotic random? O meu método de lectura é moi rutinario, pero a elección é totalmente caótica á hora de comprar os libros e tamén é caótica á hora de cal vai ser o seguinte. Eu vexos aí no, na estantería do salón e digo: "Ti, ti, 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 este, venga". E levo pa a cama, e xa está. Ti non, eh? Bueno, eu, como vedes, do meu challenge intento eliminar calquer tipo de esto placer ou algo polo estilo. Estou no facendo da forma máis matemática posible, que seña máis parecido a un castigo. Gustaríame aclarar que en general son libros que me apetece ler e que teño curiosidade por eles e que non é que me sinta mal comigo mismo por estar que se eu no paro e que diga: "Toma, pues ahora castigado sin postre, encima vou ler os libros". Paréceme que é unha cousa moi adolescente o de pretender ler todos os libros que comprache, ter esa imagen mental como de: "No, son un bibliófilo", tan arraigada dentro que non eres capaz ni siquiera de dar por amortizado un libro que te comprache fai 15 anos ou fai 13 anos e non liche no seu momento, de decir: "Bueno, pois pues este xa pasou, era unha persona distinta cando comprei, agora teño 33 anos, son ingeniero, daquela acababa de acabar o bachillerato". Pero reconocendo que todo eso non fala nada ben de min, non sei, creo que é o momento de facelo. Se non o faigo agora, evidentemente, pois quedará sin facer xa para los restos, pero un pouco a última oportunidade antes de que se escape definitivamente o tren, contra un traballo potencialmente a semana que ven todas estas, en fin, apreciacións de jubilado a treintañero se me vayan a un segundo plano, pois digo, mentras tanto vamos a ver si aproveitamos polo menos o tempo para facer isto. E dentro deso, os libros que comprei estas navidades ou que acabei recibindo de regalo estas navidades, sei que os vou ler, e non teño moita prisa ou moito. É dicir, a energía que me está aportando a idea de facer esta iniciativa de falar en público e de intentar apoiarme no de meu primo, pois estou intentando gastar en libros que realmente, pois, polo que seña, son, porque son esencialmente o que dice Eloi, libros un pouco Galaxy Brain, que me iba a costar ler, coller realmente en calquer outro momento e poñerme a lelos. Entonces ahora mismo, despois de un pouco limpiar todos os que tiña a medios ler de antes, pois empecé a ler Infinity Jest de David Foster Wallace. Teño por aí, pa cando acabe, pois libros de Esencialmente son libros largos, pesados, pouco prácticos para levar no metro, o que dices tú é que sei que se non nos leo na miña habitación con un pouco de, se non fago o esforzo consciente de lelos, non o vou facer nunca. Entonces son os que teño escollidos ahora mismo para ler, un pouco a idea de lelos próximos, pois son eses os máis complicados de todos, os máis imposibles e probablemente os que acaben facendo que toda esta iniciativa se me gaste porque estamos a día 19 de xaneiro, vou na página 350 de Infinity Jest, que honestamente é bastante, costoume chegar hasta aquí, está sendo un esforzo, un proceso largo e complicado, e ainda que me quedan 600, 700 páginas do libro este. Toda esa motivación xa se me está acabando. É só a idea de acabar con este, empezar con un libro de 700 páginas de crónicas de viajes antárticos, pois creo que xa. Claro, pero eu que penso que na túa lista a maioría dos libros son do mismo calibre. Non tes libros cortiños que cambien radicalmente de género e tal. Bueno, de género sí, pero. Bueno, sí que. No, a mí paréceme que sí que teño. Paréceme que é unha lista moi ecléctica en tanto en cuanto os comprei en fases moi distintas da miña vida. Fíxenme gracia pensando que os miña lista tamén toca muchísimos paus, pero todos os libros os comprei nos últimos 3 anos. E realmente eses son os libros que con máis capacidade ou con máis posibilidade de ler. Eu tamén os libros que máis claro teño que sei que vou ler son os que comprei nos último ano ou ano e medio. Eses estou seguro de que os vou ler porque me siguen interesando ahora, estou nos vendo e está me apetecendo deixar o libro que teño a medias e poñerme a ler eses. É que eu creo que deberías, en vez de collerte catro libros que levan 15 anos contigo de 4.000 páginas entre os catro total, pois meter polo medio algún dos que son máis recientes, máis cortos e máis apetitosos, porque si non vas co desanimar. Sí, supoño que é a miña opinión desde fora. Supoño que é o que vou acabar facendo unha vez que deixe que acabe idealmente ou que deixe potencialmente a broma infinita, pois probablemente me lerei algún libro cortiño destes que teño que comprei este ano, un pouco para limpiar o paladar antes de meterme con outro tal. Tamén chamadesme tolo tamén se sugiero que, o sea, bueno, se vos pregunto se está mal estar lendo varios libros á vez. Bueno, antes de poñernos a contestar eso, eu chámoche tolo por escribir ou por andar no móvil no cine, reafírmome neso, pero igual que che digo eso, tamén che digo que a miña maneira, o meu proxecto personal para este ano é de estar completamente equivocado en todo na vida. Eu sei que non é razonable, sei que non é unha boa idea, sei que é a maneira de collerlle manía a estes libros e non volver a abrilos nunca, pero un pouco a idea é que estes xa están perdidos, non nos iba a abrir de calquera outra maneira, entonces a ver si así. É unha forma de perder non só os libros, sino tamén a interese e o ánimo pola lectura para toda a vida. É que despois de todo, no, pero non vai ser para toda a vida. Despois de todo, o ano pasado, deixándome ningún tipo de disciplina externa, non, sen máis, digamos, sen máis dirección que os das miñas intereses no momento, o que me apetecía ler ou tal, é o que vos dixen, igual leín cinco libros. Entonces, tampouco é que tuvese tendo unha relación moi productiva coa lectura ou moi satisfactoria coa lectura tal como estaba facendo, entonces intentar isto non me parece que vaya a ser que me vaya a producir unha gran pérdida. Non creo que vaya a deixar de ler cinco libros ao ano, sí. Efectivamente. Aínda que igual sí, igual no momento de, porque isto foi nun ano que me encontrou, sí, con moitos cambios a nivel personal, moitos viaxes e todo o que queirades, pero realmente con moitísimo tempo libre. Entonces igual no momento no que deixe de ter tanto tempo libre, pois igual ni siquiera chego a estes cinco libros ao ano. E igual o que teño que empezar a resignarme é decir, bueno, pois unha persona que lee moito. O periódico no móvil, ou que lee moito Twitter e non lle fai gran cousa ao respecto, ou non sou unha persona que lee moito. A lectura, eu creo que máis que o tempo libre, influye máis unha rutina, simplemente. Pa crear un hábito de, pues, as mismas horas todos os días ou varias veces a semana, o que seña, pero ter moito tempo libre non axuda, porque hai un límite de páxinas que pode ler unha persona seguida sin que se lle dé dolor de cabeza. Ou, en general, porque eu ter moito tempo libre sin ningunha estrutura externa é unha cousa que non me funciona. Non só non me funciona pa ler, sino non me funciona en general pra nada. E ao cabo de esencialmente un ano así, pois co que me encontro é que non teño unha justificación de que estuve facendo durante este ano. Estuve facendo moitas cousas moi dispersas e que se eu tuvese estruturado dunha maneira desde o principio, pois podería ser sido productivas, pero que non o foron. Entonces, dentro de unha iniciativa personal de intentar ser un pouco máis estruturado, pois unha das maneiras é un pouco ese. Aparte vou intentar apuntar a cursos de software, aparte vou tal, pero digamos, a idea é un pouco a mesma de vamos a aplicarnos estruturas externas a ver si así conseguimos ter algo tangible ao cabo do ano o que poder decir: "Bueno, pues a isto lle dediquei este ano". Eloi, tú sabes canto liches nun ano? No. Tes algún tipo de control, unha lista ou un sitio onde os apuntes ou algo? No. Además, eu fíome pouco, o sea, ao final o calendario gregoriano para estas cousas no o utilizo, a verdad. Non sei, igual que cando falamos no algún dos últimos capítulos de Podcast Kelling, uf, é que me cóstame saber se os empecé en 2019. Eloi, po que le utiliza o ano marciano. No, sabe o que leu nos últimos 100 soles. No, sabe, quero dicir, unha maneira de falar, no, pero sabe, estades comentades, Rama sabía o número de libros que el era, Noé, vexo que tes unha idea bastante clara, que dixes non creo que foran máis de cinco. Eu, ni idea. Eu sei no porque, bueno, tiña unha da cuenta en Goodreads que a tiña abandonada e dixe no 2019: "Mira, pois vou borrala, poñer todo a cero, toda esta basurilla que tiña empezada no Kindle ou no móvil ou tal", porque hubo unha época en que leía no móvil tamén, isto vou cerrar todo e vou empezar, e vou levar un control do que leo cada ano, e nese momento pois tiña uns cuantos libros físicos que foron medrando tamén, e eso foi o que lin no 2019 e o que estou lendo agora no 20 tamén. A forma, si no, antes non teño nin idea do que lía ou non lía. Eu teño a impresión de que pasei uns cuantos anos da miña vida no que lía moi moi pouco, xa o que son libros largos. Lía cousas de internet, artículos, tal, pero un texto de 10.000, 20.000 páginas, de 100, o sea, de palabras, esperemos. Sí. De ficción ou de non ficción, aí, eu penso que pasei unha laguna de varios anos sin lelo. O ano pasado dixen: "Vou usar Goodreads para volver a crearme un hábito de lectura". E foi o que fixe. Isto non sabíamos cando gravábamos, pero sabémoslo cando editamos. Nada Orixinal está en Podgalego, podgalego.agora.gal. É que teña algunha pregunta, porque basicamente isto ten máis que ver coa imagen que tiña dos hábitos de Javier anteriormente. Eu estuve vivindo con Javier, non sei canto foi, 6 meses igual, a finales de 2018. E iso, sorprendeume pois, que antes incluso desto que dice de non ter un hábito de lectura, realmente cando vivíamos xuntos, Javier tiña un hábito de lectura de decir: "Bueno, vou eso, a mellor ás 10:30 ou ás 11, unha cousa así, vou á cama que vou ler un pouco". É que, bueno, recordo máis como que foi unha cousa como a decisión foi eso, aproveitando o principio do ano, no 2019, todo o rollo este. Pero sí que xa se le iba masticando desde un tempo atrás a idea de que quero ler máis e quero ler en formato físico e tal. O sea, eses meses que convivimos xa estaba empezando a ler máis. Pero estaba lendo sin levar un control ningún de teño tantos libros pendientes, teño tantos que quero ler ou lin tantos en este período. É un pouco o que che pasou foi que como suele pasar, non? Un internamente ten os seus procesos e pensa que ou sabe que está levando as cousas un pouco manga por ombro e despois de cara ao exterior pois dá unha imagen de ter as cousas moito máis controladas ou de ser moito máis organizado. Eu quedarme coa imagen mental de que Javier pois tiña un hábito de lectura moi organizado e despois pois, o que sei, ano e medio despois de eso, agora preséntanos a idea de que ten un challenge de Goodreads para lerse 30 libros no ano e ademais non só eso, sino, e isto foi un pouco o que me chamou a atención, que os libros están casi uniformemente distribuídos entre libros en galego, portugués, libros en inglés e libros en castellano e libros de escritoras e de escritores e incluso non sei se hasta libros de non ficción ou ficción. Non digo que seña todo 50% ou tal, porque eso levaría un tetris de combinacións que probablemente che acabaría levando a ler libros que non che interesan solo para cumplir cuotas, pero pareceume que tiñas organizado e que tiñas feito un esforzo consciente en escoller a quen ler. No, para nada. Eso foi totalmente orgánico de quedarme ahora ca pila de libros que teño pendientes, botei un ollo a cando a escribín e dixen: "Joder, la verdad que se reparte bastante". Entonces, cando estaba cos 24, 25 libros a finales de noviembre do ano pasado, que levaba lidos no 2019, dixo: "Va, vou poñerme po ano que ven 30, e xa que son 30, como leo eso en tres idiomas, en gallego, en castellano e en inglés, pois podo poñer 10, 10 e 10". Entón, dixen: "Que máis maneiras hai de clasificar os libros? Ficción, non ficción, 50-50. E homes, mulleres, autores tamén, 50-50". E máis ou menos, os libros que teño pendientes cumplen ese porcentaje, non perfectamente, pero non estaba planificado. Que pasa? Que se agora aí na lista non hai 30 libros, o sea, non me chega para acabar o ano. Igual me teño que comprar algún adrede que cumpla ciertos criterios para poder acabar. Esa distribución agora tal como a tes? O sea, que che faltaría? Non ficción escrito por mulleres ou que temos que buscar? Non teño Un libro en gallego de non ficción escrito por un home. É que unha das múltiples cousas polas cuales a miña iniciativa de ler os libros é completamente. Eu un pouco a idea que teño é que a única maneira de que isto salga ben é acabando. Pero todo o demais, teño todas as recetas dun fracaso absoluto desde o principio, de libros que non me apetece ler, con unha motivación espuria, ou libros que non me apeteceu ler no momento. E despois, tampouco é que queira facer o esforzo consciente de ler o mesmo en inglés que en gallego que en castellano ou o mesmo escrito por mulleres que por homes, desde logo non pretendo ler o mismo de ficción que de non ficción porque prefiero ler non ficción que ficción, francamente. Por eso casi todos os libros que están aquí son de ficción, porque son os que me foron quedando sin ler. Pero é que o que me encontrei é que teño unha lista de 18 libros por ler e dos 18 libros un deles está escrito por unha muller e todos os demais son 18 señores, 19, porque hai un que está escrito por dúas personas, 18 señores decimonónicos ou do 17 incluso algúns, señores perfectamente mortos. E ademais libros que digamos, non censurables, pero que desde un punto de vista, bueno, que aos cuales 2020 lle senta moi mal. Estou lendo A broma infinita, que é o libro dos snobs dos 90, que é un libro que se leían homes blancos americanos. Que estudiaban en un colegio ou nunha universidade privada de Estados Unidos a principios dos 90 para demostrarse a sí mismos que eran moi inteligentes. E este é o libro que estou lendo ahora mismo. Eu, o de distinguir entre homes e mulleres, primeiro, non é nada progresista, porque o género é un espectro. E segundo, que eu puxeno por eso. Empecé polos idiomas. Entón foi un pouco de vamos a redondealo, buscar a tres patas do gato. E foi tamén porque unha rapaza que sigo en Twitter tuvo durante, bueno, moito tempo, máis dun ano seguro, que esa sí que seguía en Twitter, en Goodreads, lendo solo mulleres. Sí, suéname esa historia. Quen era? A Shakesphobic, non? Sí. Sí. Pronuncialo. Non me parece algo nin que xa, os libros telos que ler polo que che interese, non, Sí, non hai que cumprir bastante cuotas. teño con ler Isto non é a estes lista libros. dun partido político. Isto é o de sempre, é dicir, leime cinco libros no ano 2019, bastante teño con que me interesen os libros como para encima andarme censurando libros que ler porque non me cumplen unha cuota, non? Pero realmente ao final, a pouco que intentas justificar a decisión de ler un ou outro, acabas caendo no mismo discurso de non justificar cuotas ou de, é dicir, entendo que ao final o que eu leo ou deixe de ler, pois importa a min a pouco máis. Non é Sí, correcto. O de poñelos en cuotas foi simplemente porque xa que iba a ler 30 e leo en tres idiomas, cae de caixón, 10 de 10. E soliu todo de aí. Pero non era un... Eu non o vou cumplir, pero non me pasa nada. A min é que me chamou O que cumplir o de 30 sí que me, Non, sí. me interesa, pero despois que señan como si son 30-0, eh? É realmente como se son 29, seamos realistas. Pero no, pero non sei, chamoume a atención, a verdade é que preguntábame si realmente o fixeras dunha maneira organizada ou non, porque eu hasta certo punto compro e non o compro á vez, e non sei que opinar ao respecto, non teño unha opinión formada ao respecto da idea de establecer cuotas de lectura. E teño escuitado a xente, pois precisamente Linda Holmes, a de Pop Culture Happy Hour, establecese cotas de lectura de vou a ler mulleres nativas americanas, non tanto numéricamente de que señan un 50%, pero si vou ler máis do que leí hasta ahora ou algo por estilo, non cotas, pero certos obxectivos. Eu máis que nada nunca me vin capaz de facelo, entonces nunca o fixen. Pero non sabía cal era un pouco a túa lógica. Non sei que querías decir, Álvaro. No, eu simplemente a verdad que teño que dicir que eu nunca pensara neste Mira, neste botei asunto. Botei ahora a conta dos autores home ou muller que tiña na lista e non está tan repartido como pensaba. Son 17 homes, 9 mulleres. Esos son os libros que tiña pendientes cando fixen a Eso lista. a famosa ratio do 30%, non? De que a partir dun 30% de mulleres ou de algún tipo de minoría empezamos a pensar que, bueno, máis ou menos debe de ser un 50%, está todo bastante igualado. Pero, en cambio, ves, na literatura, en general, tanto de ficción como de no ficción, ou, bueno, en general as mulleres, históricamente, sobre todo tú que lees 19, 17, neses siglos as mulleres moi pouquiñas escribían. Claro que hai un sesgo, hai un par de sesgos aí que fan a cousa un pouco difícil, no? Penso eu, sobre todo se lees libros clásicos, hai o sesgo da sociedade que había cando se escribiron. Sí, por unha basicamente. E eu tamén, ahora va a parecer que me quero justificar a min, pero teño a sensación de que tamén os libros de non ficción, canto máis se acerquen a libros técnicos, ao final tamén beben do sesgo de que como quen di, na academia, se queredes, ou en según que entornos, pois Sí, tamén hai desde un logo, sesgo de se que te vas a poñer a ler libros técnicos de ingeniería ou de informática que son o teu, pois hai un Pero nin tanto, non, o sea, nin indo a esto, no, pero libros estilo destes libros deste que son moi bestseller de aeropuerto, de eu que sei, pois. O Capital de Piketty e esas cousas. No Val Harari e estas cousas. Sí, ou que ao final os escritores son profesores de universidade. Aí hai un sesgo tamén en que realmente hai menos mulleres, se queres a barreira de entrada para estar nunha situación na que podes ser candidato a ter un libro que seña suficientemente famoso ou medio bestseller como para que eu me entere, pois a realidade é que as mulleres aínda hoxe o teñen máis difícil, non? Entonces, paréceme que era justificar de que a miña lista só tiña unha muller de 26, creo. Claro, pois precisamente cando si empezas con ese discurso, que non digo que seña falso nin que seña tal, a verdade é que non o sei realmente. Se empezas con eso, o siguiente paso lógico é decir: si considero que é beneficioso que haya máis mulleres escritoras, entonces debería ler máis mulleres escritoras para que as mulleres escritoras teñan máis éxito e entonces haya máis mulleres na capacidade ou na posición de poder dedicarse a facer libros de Malcolm Gladwell, non? É casi un paso lógico si empezas por aí. Que eu tampouco sei se realmente Pero é así ou non. O que faiga unha persona, o sea, de forma privada, se non lle das publicidade e tal, non ten ningún efecto. De aí que estemos falando desto no podcast, entón. Xa, pero no, Cando no, de feito teñamos no, unha pero audiencia bueno, moi numerosa, teremos que empezar a preocuparnos por estas cousas. Sí, hai cousas que faigo privadamente sabendo que a miña aportación privada non fai gran cousa, pero aínda así, pois separo o orgánico do plástico, non? Sí. É unha cousa privada para sentirte mellor, realmente. É como é donar sangre. Dona sangre porque salva unha vida, non? Dona sangre porque falo en media hora, sinteste ben e danche un bocadillo despois. Non costa nada e sálvache un día de decir: "Bueno, pois hoxe xa fixen algo". Que é unha Si se cousa. compran máis libros de mulleres, pois terán máis posibilidades de ser publicadas, pero home, Máis que nada, sería literalmente eso, de decir, pero é bueno, que si fas eso, realmente a que ten, o sea, a que terá máis publicidade será a escritora que escribiu o libro que compraches, non o género por sí. O sea, eso. Efectivamente, eu si empezo a facer eso, o que pasaría sería que me compraría todos os libros de Mary Roach, que é unha escritora de divulgación científica que cumple certas cotas de ser muller ou o que seña en non ficción, e ao mellor che quedaban, pois, dos 30 libros que tiñas que ler, pois tiñas que un en inglés de non ficción e muller, pois. É que da lista, si quero ler 15 e 15, xa teño ahora mismo 17 libros pendientes de ler que o autor é un home. Entonces, xa non. De no fin... Teño que comprar catro libros este ano. E claramente os catro teñen que ser de no ficción, os catro teñen que ser de mulleres e agora vouche dicir en que idioma teñen que escribir. E ao final o que vamos a acabar chegando é que vas a ter que comprarte catro libros de Mary Roach traducidos ao inglés ou ao, perdón, ao gallego ou ao castellano. E tampouco amaña nada que teñan máis cartos esa muller, que pode ser perfectamente, é como, non sei, no, que máis me dá que comprar comercio gallego se lle estás dando cartos a Amancio Ortega? Pois, cal é a xustificación? Pois non sei, se establecerte un parámetro moral, é que digamos, creo que lle diches moita máis, pensáchelo moito máis que a min, desde logo. E son eu que fixo as cuotas. Eu No, fíxelas por facela. Eu teño curiosidade polo tema porque non sei que pensar. Esperaba que tú o tuveses máis pensado e me dixeses algo, non sei. Sí que é un tema no que teño pensado algo, pero pensado algo sin facer nada en concreto, porque ben vedes que os 30 libros, os 20 libros que teño que ler, pois non cumplen ningún tipo de cuota, non hai ningún en gallego, creo, nin. Eses libros comprounos o Noé do 2003. Non. Bueno, é que iso é unha cousa acojonante. Isto podo volo contar, é que isto a cuestión é que eu claro, estes libros como son os, digamos, o sedimento que foi quedando en cada tamiz de cada ano da miña vida. Entonces, hai dous libros que me compré en 2000, aproximadamente 2007-2008, que eran de filosofía. Generalista, un era dunha sección de filosofía do programa de Gemma Nierga da serie, outro era pois tamén filosofía para estudiantes de bachillerato, que me comprei pois cando acababa de acabar de estudiar filosofía no bachillerato e me gustara a asignatura. Despois están os libros que me comprei, teño tres libros de Thomas de Quincey e Laurence Sterne, que me comprei nunha etapa de, polo que seña, anglofilia personal, unha etapa personal de anglofilia por algún motivo, e teño un montón de libros de exploración antártica, exploración patagónica, libros de aventuras e tal, que me comprei pois noutra etapa distinta na miña vida, despois de ter lido El peor viaje del mundo, que me emocionei moito de ler libros de crónicas de viaxes, crónica de aventura antártica. E se vedes agora, os cinco últimos que me lín, pois son os cinco últimos que comprei, pois son libros de non ficción esencialmente libros ou crónica periodística ou libros periodísticos. Paletos salvajes, un libro de Manuel Carrer sobre o campo de refugiados de Calais, unha crónica de Martín Caparrós. Claro, que esa persona de ahora interesada en reportaxe periodístico de largo alcance ou de larga duración se poña a ler o libro de divulgación de filosofía para nenos de 17 anos que me comprei en 2006, pois sabe Dios como vai acabar aquelo. Non sei, igual é outra trampa aínda máis de cara a fracasar no challenge este. Igual o que estou facendo tamén é poñer un montón de tiritas na ferida, despois se acabo conseguindo ler os 17 libros, que ao final é esencialmente mitad dos que se vai ler Javier, pois despois vou me sentir super ben. Pois tamén é outra cosa que estou facendo. Pero para min, por lo que contaches, é verdad que pues claro, evidentemente notas unha evolución, se además esa lista foi así medrando, ¿no? E bueno, pues xa además empezou tan cedo, pero tampouco me parece tan descabellado que che poden gustar hoxe libros que viches que no seu momento che interesaron en algún momento, ¿no? Non sei se No, está entendendo ben, pero o sea, non me parece tan descabellado. A mí tampouco me parece tan descabellado e por eso teño intención de comprobalo. Por eso teño aquí encima da mesa de Barcelona de 2020, pois teño aquí encima o libro Pensar por pensar, escrito polo recién destituído presidente do Senado, creo, recién sustituído presidente do Senado, Manuel Cruz, escrito pois en 2007, unha cosa así, que me comprei en 2007 ou por aí, con 20 anos. Que eu acabei de facer a conta, a distribución dos libros pendientes. E claro, isto de distribuir equitativamente saliu porque tiña na lista nove en gallego ou en portugués, oito en español e oito en inglés. Entón dixen: "Joder, pues xa estou casi na paridade". Pero e despois fixen o resto sin pensar no que tiña, realmente. Todos esos libros, Rama, según indo ao tema de idioma. Bueno, teño un en catalán, que será o que máis me coste ler porque, uf. Probablemente. Sobre todo porque é de Jodorowsky. O sea, sobre todo porque é el Incal de Jodorowsky. Que costaría lelo en vídeo. Sí, pero igual eso, como é o Incal de Jodorowsky, igual acabo entendendo o catalán antes que o libro. Sí, efectivamente. Co do idioma, entendo que todos os libros están en versión original ou hai algún traducido? No, hai algún traducido. Hai traducidos, porque hai libros de autor japonés e tal, eu japonés non o leo. Pero entonces, entonces ahora paréceme menos interesante a paridade idiomática se son libros traducidos. Sí, pero no mundo no que me movo é moito máis fácil encontrar un libro traducido ao español dun autor japonés que traducido ao inglés ou traducido ao galego. Claro, no, pero que quero decir, paréceme máis interesante, o sea, que nese libro que teñe, o sea, paréceme estupenda os teus libros que tes na túa lista, sobra dicilo, no? Pero non diría. O libro ese japonés, o libro que ti tes en español, pero é un libro japonés, eu meteríao como libro japonés. O sea, parece máis interesante a distribución de É que é máis interesante a distribución por géneros que polas categorías ficticias que me inventei. Tamén, seguramente. É dicir, é máis interesante pois que seña un libro de eso, sobre unha novela ou que seña. Teño libros de poesía, que non levo un montón de anos sin ler poesía. E teño uns cuantos que tiña pendientes. Teño libros que son un que é de autoayuda guión ciencia informática, que escoitei nun podcast e que me fixo gracia a idea do libro e dixen: "Ah, pois vou no comprar". É un libro que che dice como facer rutinas po teu día a día basado en algoritmos informáticos. Non sei, son libros de agora os que me quedé foron quedando de géneros bastante dispares. Igual é máis interesante eso que pero bueno, non si tuven que facer ahora realmente a conta de como están distribuídos, como podes comprender, de por temáticas tampouco os teño catalogados, que va. Dá a sensación de que Rama aquí claramente, se isto fose unha competición, gánanos en volumen, en diversidade, desde logo. Non sei se en calidad, pero a verdade dá a sensación de que nos ganas moito nese. En calidad é prácticamente imposible que vos gane porque non escollo, non filtro. Pasa todo. Entonces, calidad, bueno, calidad. Calidad un libro de Reverte na lista, por favor. Podemos mirar libros, perdona? Número de estrellas de Goodreads, se queredes. Bueno, en calidad, basicamente, o seu sitio de compra favorito son aeropuertos, así que ten un montón de bestsellers, ¿no? Sí. Teño, a ver, a lista ten varias fontes. Unha son libros que escoitei en podcast e que dixen: "Interésame". E foron á lista de Amazon esta que teño pendientes de comprar e foron acabando chegando a min. Outra fonte son libros de aeroportos e outra fonte, bueno, hai catro realmente. Outra é que cando estou nunha librería que non por aí, pois, de vez en cuando facendo turismo ou tal, entro nunha librería e probablemente compre algo, pero o que compre pois, porque me chamou a atención a portada ou por calquer cousa. E despois, o ano pasado, un conocido meu editou un libro de Carballo Calero que saliu nunha editora que manda. É como un club que te manda libros á casa cada mes. É o Munin ou que? No, é a través. Ah. Cando me fixen desa para comprarlle o libro, porque, joder, un conocido edita un libro, non te vas a comprar. Entonces, para comprarlle o libro tuve que facer do club, entonces para facer todo o club xa che regalan de entrada tres libros. Chegoume, aparte deses tres, o que editou el, e o mes seguinte non me acordo de dicirlles: "Oye, non me interesa", e chegaronme dous libros máis, dous libros de poesía. E aí están. No siguientes entregas xa me acordei de dicir que no, porque non quero que medre moito a lista. Nada máis. Entonces, eso, destas fontes, un libro dos que teño aquí tamén foi un regalo. E desas fontes distintas salen libros distintos, simplemente. Bueno, está ben. Non sei se Si queredes algún en concreto da lista, se vos dá curiosidade: "Oye, de onde narices sacaches esto?" Home, eu teño curiosidade por saber de onde che veu a idea de comprar Why Women Have Better Sex Under Socialism. Por favor, pues con ese nombre. Sí, a verdad que. Como poderías non compralo, no? Exacto. Vino, sí, basicamente. Escoiteino, ese debino de ver a alguén en Twitter. El lin un pouco de que iba o libro, e dixo: "Bueno", con ese nombre. Foi totalmente impulsiva a compra, pero temos un amigo que cando vamos a... En Coruña organízase. Unha serie de cine ao aire libre no Fórum todos os veranos. Cando vamos a esas reviews, o grupo de amigos, cando vamos a esas proyecciones, cando acaba, un colega sempre, sempre, sempre fai unha review no grupo de WhatsApp e acaba ca coletilla de "te gustará si" e mete un chiste basado levemente na película. Entonces empecé a facer esas reviews con esa misma estructura de "te gustará este libro si che gustou", e busco cousas enrevesadas de dentro do libro que vou apuntando e que naide vai asociar co libro ou cousas así. "Te gustará si lees menos do que querías, pero estamos trabajando en ello", non? Por exemplo. Estou desexando ver como vai ser "te gustará si" sobre o libro de Sex Under Socialism. Non será moi complicado, se diré. A mí me gustaría o "te gustará si" sobre o libro de Wolfram Alpha. Pero no, volvendo un pouco ao "Te tema, gustará si che gusta levantar pesas". Perdón, é que son eu así, que son disperso. No, que sí, que a idea de Javier de ir facendo reviews, que a min parecíame ben por asentar o libro, digamos, mal pola componente un pouco de, como se dice, performativa, si queredes, de "mirade, mirade, leo un libro novo, que canto leo, que listo son". No, pero sin xuzgar, Javier, o sea, Pa min é moito máis performativo estar ahora falando no podcast que o que escribo aí. Eh? Claro, ten máis audiencia isto que o meu Goodreads. Non, objetivamente no, pero da igual. Eu, entonces, por algún motivo, a idea de facer esencialmente as mesmas reviews que Javier, pero aquí dentro do podcast, de decir: "Oye, no, canto liche este mes? Pois acabei de ler, idealmente acabei de ler Infinite Jest. E que che pareceu? Pois pareceume un coñazo moi ben escrito e a vez unha tortura e un castigo polo meu snobismo e unha cousa que disfrutei moito dunha maneira retorcida. E que estás lendo ahora? Pois púxenme a ler Calé de Emmanuel Carrère porque eran 50 páginas e francamente non tiña a cabeza pa máis". Unha cousa ir facendo unha cousa así sería un pouco a miña idea. O sea, pero espera, espera, espera. Despois de todas estas pegas que dixeches a facer cátedra co que leas, Sí, por algún motivo é o que mencionalo nos no medio facer. Sí, mencionalo no medio do podcast un pouco de pasada non me parece particularmente grave, é o que propoñería facer. Ah, é que estaba, o sea, parecía que me estabas convencendo, estaba entendendo Xusto como do contrario. Todo o contrario, estaba entendendo como que nos estás propoñendo facer isto, pero durante todo o ano, nos episodios que facemos, non mencionalo ningún momento. Leín o libro 3. Vamos ben. Pensé que era o que, sabes, ahora estaba che vendo as pegas, levábame teño opinións ao respecto que me vou guardar pa mí. Sabes, sí, algo así. E digo, pois, eso xa non sei se é menos performativo ou máis performativo todavía. Acabaches de ler Infinite Jest? Infinite Jest, sí. E que che pareceu? No quero hablar de ello. A ver, eu supoño non tampouco todos, eu que sei, sobre todo se Rama vai ler 30, pois vamos, igual no, pouco, sí, co ritmo de grabación que temos, o que nos leva a falar de cousas, pois xa enchemos todo, ¿no? Entonces, O problema que lle vería creo que vai por aí, porque eu un pouco decía, non che digo comentalo de pasada por decreto, pero tampouco darlle moita importancia de vamos a dedicarlle 5 minutos a saber cal é a opinión de Noé sobre La tierra maldita de Lobo Don Garra, pero, bueno, pues comentalo de pasada ou incluso se llevamos algo interesante que poida dar para unha conversación, pois utilizalo, e se non, pois decir: "Bueno, este mes leín tres libros", e deixalo aí. Sí, a min paréceme moi ben. Non sei se, de feito, bueno, tú xa dixeches o libro que estás lendo, non sei se estás lendo algún máis da lista. Claro, bueno, eu desde que empezou o ano, é que a todas estas, isto volvía a ser un prólogo ao meu comentario real, que era que o problema que lle vexo é que neste ano leín tres libros, estou co cuarto. Ah, mira. Ou neste ano ou neste mes e medio desde diciembre, porque realmente isto é unha cousa que pretendíamos facer no capítulo que gravamos en Navidades e despois quedousenos largo aquel capítulo e deixámoslo para este, entre medias, pois, digamos, tres libros pico. E fume apuntando no bloc de notas do móvil un pouco despois de ler cada un o que opinaba de cada un. Entonces eu agora encontrome aquí con tres pequenos comentarios de texto, asumindo que Javier, pois, teña outros tales ou ten tres reviews en Goodreads, que po caso ven sendo o mismo, e tampouco dedicalle moito tempo a que opinamos nosotros dous de seis ou sete libros que, en fin, non sei que interés pode ter para a xente. Mais aló deso, home, eu non sei, podo falarvos do libro de Jabois, porque é así reciente, é un libro, bueno, está sendo un éxito editorial ou algo polo estilo, e sí que pode estar dentro do... sí que pode objetivamente ser lido por alguén. Aparte de eso, lime un libro que me comprara na Patagonia, creo que vou comentara no capítulo posiblemente un, que me comprara na Patagonia porque fun a unha librería que me facía gracia ir, porque tiña un libro seu desde facía 15 anos. Cando cheguei ali, pois comprelles dous ou tres libros, e están dentro dos libros, un deles limo agora. Se a alguén lle interesa, pois poñemos o Goodreads de Javier nas show notes de Santas Pascuas. Non sei se tes algún do que teñas que ou do que che apeteza facer algún comentario. Eu xa vos digo, estuve lendo o de Manuel Jabois, ocorreuseme unhas cuantas cousas que podía ser. Non sei cal é o de Manuel Jabois. Vale, partamos da base de que eu ao mellor eu son particularmente friki cos periodistas ou co periodismo por escrito, entón igual lle dou máis importancia da que tal a que Jabois saque un libro. Non sei hasta que punto vosotros. Eu sei quen era, pero non sabía que sacara un libro este que cho vi na lista. Pois pues nada. Que tiña un libro novo, vaya. Sí. De feito, véndeno como a súa primeira novela. Eu son tan friki que non entendo por que lle ponen primeira, porque xa lín a súa primeira novela, esta é a segunda, pero bueno. Vale, pois pues entonces nada, está tendo éxito, eu creo que a xente está sendo bastante lido, digamos, non sei se tiña unha faja o libro que me compraron, non sei se poñía que era a sexta edición en 4 meses ou algo polo estilo. Está tendo un certo éxito, supoñía que estaba un pouco digamos, no colectivo, bueno, na conversación colectiva. Por que deberíamos ler a Jabois, e xa non digo libros, sino os seus artículos, esas cousas? Eu nunca lle lín nada, creo. Bueno, home, eu se queres podo facer un intento, pero realmente tampouco que este moi enamorado de ese home. É un señor bastante ocurrente, é columnista, escribe columnas esencialmente humorísticas ou dun tono amable, ocurrentes, dentro das exigencias da súa profesión, que é esencialmente, pois, encontrar tres ocurrencias ao día e máis ou menos coselas para que teña sentido e xuntar 800 palabras, pois faino ben e non dice tonterías. E non forza as ocurrencias para que señan posicións intelectuales indefendibles, sempre fora do que é, digamos, a floritura verbal, e ten algunhas cousas que están moi ben escritas. Eu, se queres, presto che o. Teño que dicir que quedeime con... O sea, que esa descripción de tres ocurrencias enlazas en 800 palabras resultoume moi pouco atractiva. Bueno, é o que é, é dicir, tampouco se pode esperar outra cousa de un columnista. Se te pos a ler a Jabois ou se te pos a ler pois a unha Leila Guerriero, a Maruja Torres, algo polo estilo, pois o que fan é unha columna de escribir na parte de atrás de literalmente de ocupar unha columna de un periódico que vai a catro columnas, que son 800 palabras ou 700 palabras, e que, pois, o máximo que se pode pretender, pois, é que teña tres ou catro ideas máis ou menos originales ou unha explicación boa de algo do que este falando a xente ou unha ou dúas metáforas ben hilvanadas. Non creo que seña pouco decir eso. No, non creo que seña pouco, pero teño a sensación de que non hai que é o facelo meu, todos os días. Pois xuntas varias columnas e sale o libro Irse a Madrid, que é un que me lín eu fai, non sei se sacaría fai 3 ou 4 anos,. E que me gustou o suficiente como para que cando sacou o seguinte libro, pois dixera: "Pois voumo comprar". Pero esas son recopilacións de columnas xa publicadas ou é un libro original? No, este novo é unha novela. É unha novela original súa. É unha novela esencialmente é como se fose un Manolito Gafotas, pero Manolito de vez en cuando pois ten ocurrencias boas ou florituras verbales, o que digo, ou dá volteretas. Non é moito máis que eso, unha novela, en fin. Léese ben, leina nun día ou día e medio, como entrou saliu, máis aló de que lle fixen un resumen para intentar eso, digamos, edificalo ou poñela un pouco máis en sólido, basicamente o que quedou foi eso, tampouco vos vai cambiar a vida. Se vos la regalan como me regalaron a min, pois non é, en fin, é unha lectura máis ou menos disfrutable. Bueno. Sin máis historia, agora estou me lendo A broma infinita en inglés, son, según parece, 1100 en inglés, evidentemente, e non só que seña en inglés, porque hasta donde, bueno, en inglés sabemos ler, tampouco é eso, pero é nun inglés con florituras, en un inglés que se esforza por deixar claro que é un inglés moi inteligente. Non sei, é un inglés frustrante. Son follas de dous párrafos por folla. Este vai me costar moito máis. O mellor chegamos á grabación que faigamos o mes que ven e sigo lendo A broma infinita. E sigo cos mesmos 3 libros e medio no que vai do ano e aló se me foi todo o adiante. Bueno, pero a próxima grabación non é o final do ano tampouco. Eu co que estou agora sei que me vai durar tranquilamente un mes. Con que estás agora? Estou con Balkan Tragedy, un libro que escribiu unha que, bueno, é profesora universitaria, pero na época da guerra de Yugoslavia estaba traballando pois pa Butros Gali, bueno, non directamente, pero estaba metida na ONU como asesora, estuvo ali e tal. É un libro que se editou no 95, o sea, xusto despois de acabar a guerra, e repasa todos as causas e que vai moi hasta os detalles. Estou na página 40 ou así, está pois falando de como estaba organizado o Estado comunista de Tito a nivel macroeconómico, pois en que ciudades se producía grano, en que ciudades se producía tal. E bueno, intenta pois ver as causas do conflicto. Tiña ganas de cando estuve en Macedonia de ler un libro que explicara como se chegara a guerra, como se chegara a ese tal. Porque, bueno, colleume de pequeno e non tiña, o sea, acórdome da guerra, pero non teño unha perspectiva clara de, bueno, sí que a teño, pero quero terla máis profunda, simplemente. E, bueno, ese libro é un libro que comprei cando eso estaba currando en Macedonia, é un libro que lle tiña ganas, pero que me estaba botando atrás o volumen que era. Entón empecé o ano con tres libros rapidiños para que empezar este non me baixe moito o ritmo. Estamos facendo as mesmas trampas, non? Sí. A verdade é que é un libro que sona interesante ou probablemente hasta que o vexa de perfil e vexa o tochazo que é ou empecé No, a abrilo e vexa empeza a ver tablas. O tamaño da letra, é que lelo con lupa casi. Suena interesante. Ese suena, a verdad que suena. Sona bastante ben, sí. Sí, da lista é dos que máis ganas lle teño, da lista dos pendientes. A ver. Mira, de feito, non ten moito que ver con nada, pero podo contar. Estuve escoitando un podcast de dúas rapazas que son booktubers canadienses. Que son que? Falan de booktubers, son youtubers Que falan de libros. Centradas en libros, en literatura, fan reviews, etcétera, etcétera. En fin, falaron de dentro dese podcast, pois de libros que lle chamaban libros puré de patata, que son libros que porque unha delas explicou que lle gustaba moito o puré de patata, que o deixaba sempre como po final de "voume comer o típico plato de mashed potatoes and gravies con greens e tal, pois voume comer os guisantes primeiro, voume comer a carne, deixo o que sei que me gusta, que é o puré de pataca, po final", e despois cando chegan a hora de comer o puré de pataca, pois xa está frío, ou xa está empezando a endurecer. Entonces eu sei que gran parte dos libros que hai aquí nesta lista tamén son libros que son, pois, puré de pataca, que no momento me interesaba moito, que existe a posibilidade de que os comprara con 15 anos e sexa unha persona distinta á que os comprou e, por tanto, non me vayan a interesar, pero tamén existe a posibilidad que despois de todo, pois, cando me poña a lelo, me volvan a entusiasmar, me volvan a gustar. Teño curiosidade por ler Tristram Shandy, por exemplo, que está na lista, que o comprei non sei en que momento da miña vida, porque non sei cando fun tan anglófilo como para poñerme a ler a Laurence Sterne, pero aquí está. E dentro de eso, pois mira, cando me toque ler Tristram Shandy, pois igual me gusta, me acabo gustando. Ahora mismo apetecer non me apetece gran cousa, porque é un libro do século XVIII escrito en inglés, ademais está como considerado un dos libros máis abandonados da literatura inglesa, é dicir, é un destes libros que é obligatorio ou está dentro do currículum de moitos estudiantes, supoño que universitarios a este punto, e moitos deixano por imposible e van ao rincón do vago ou que seña. Os de non ficción sí que xa os escollo co suficiente, supoño, escollos con máis cuidado, algo polo estilo, non hai grandes cantidades de libros de non ficción que me queden sin ler. Teño aquí a Thomas de Quincey, tanto Confesións de un heroinómano inglés, non sei como se traduce, Confessions of an English Opium Eater, como O asesinato considerado como unha das bellas artes, que son libros de non ficción e que están aquí e igual non vou acabar lendo porque se non hai maneira de, o sea, non vai haber maneira de entrar neles, non vai haber un argumento que me empuxe hacia adiante. Pero máis aló de eso, casi todos os demais son novelas, e eu creo que, bueno, pois pues é unha vez que faiga o intento honesto de "vamos a entrar no mundo desta novela", que vai ir tirando para diante todo. E con esa idea o intento. Porque A broma infinita é un libro. ¡Guau! Si pretendes lelo e meterte ler as 100 primeiras páginas e que a propia historia o propio argumento do libro te empuxa a seguir lendo, fai exactamente o contrario. Fai o posible por botarte. Fai o posible por ser complicado de ler, por ser complicado de seguir. Non sei si tedes, bueno, si conocedes o libro ese. Máis aló da fama que ten, que evidente, digamos, a fama que Eu non conocía. No, eu tampouco. Hasta hai un mes ou así que cho vin na lista e mirei, pero Realmente non non o oídes conocía. falar del como non lelo, sino como libro No. mítico de No. Joder, pues non sei, realmente É mítico en ciertos círculos. Que non. Supoño, sí. Pois pa generación X ou pra xente con ínfulas literarias ou pa eso, universitarios de un colegio de liberal arts da costa este americana dos 90, pois é o libro. Claro. É un círculo co que non Non tes intersecto. moito contacto, non? No. E é un libro que está increíblemente ben escrito e que acábome de ler bueno, o que iba é que o libro fai tan pouco intento de ter un fío narrativo co cual empuxarte a seguir lendo que dá saltos temporales antes de cada párrafo ou de cada párrafo de cada escena, digamos, pois explícache en que ano está, pero está escrito nunha realidade distópica aproximadamente en 2020, está escrito nos 90, no cual os anos, en lugar de seguir o calendario numérico, en ser 2020, 2021, pois están patrocinados. Entonces fai saltos temporales do ano das prendas íntimas masculinas Comfort ao ano de McDonald's e amáñate tú para saber se si McDonald's vai antes que Comfort ou despois, porque se fora 2020 ou 2019, pois teríalo claro, pero así non che dice tampouco cal é cada ano. Ten un montón de... Ten, ao mellor son, creo que son 900 páginas de libro per se e 200 páginas de notas ao pé, dentro das cuales a historia avanza igualmente, despois fai referencia o libro original ás notas. Está escrito nunha, porque está escrito nun futuro distópico, pois está escrito nunha versión de inglés con un montón de slang que despois che explica ou non. Acabo de ler ontes 25 páginas probablemente explicando un híbrido entre unha especie de hundir la flota con tenis, con xogos de guerra de destrucción nuclear masiva entre distintos países. É unha escena na que che explica todo, facendo posible por nun, o sea, todo a historia do xogo, o funcionamento do xogo con todas as súas reglas, a escena na cual está sucedendo, que se desarrolla con peleas internas entre a xente que o está facendo, outros que están drogados tendo como alucinacións e demais, e todo eso esencialmente nun párrafo de 20 páginas sin pausas nin para deixarche respirar, con moi poucas explicacións, incluso son xogos de guerra entre países ou entre bloques soviético e estadounidense, pero en ningún momento che dicen cal e cal. Ao final, é dicir, un pensa: "Pero pa que fan isto? Que pretende que ganes?" A explicación do xogo de guerra non me importa, porque é unha invención do libro. A explicación da escena está quedando moi mal porque estás metendo a explicación do xogo no medio, entón non me estou enterando de nada. O único que queda en limpio é que está moi ben escrito. É que unha vez que o leín, dixen: "Volvería a poñerme a lelo outra vez porque está escrito de puta madre", pero non me enterei de nada. De aí que se chame La broma infinita. Efectivamente. Ademais, outra das partes do asunto é que hai unha especie de película que está tan ben feita que a xente que empeza a vela olvídase de comer, de respirar e acabase morrendo porque o único que fai é repetir en bucle a película e quedarse atontado mirando. E dá un pouco a sensación de que o libro se está burlando de ti, dicíndoche: "E este libro, aquí o tes, non ten ningún tipo de sentido, pero está tan ben escrito que aquí estás lendo como un gilipollas, olvidándote neste caso, de dormir, por seguir lendo". Sí, chámase La broma infinita, así que está feito adrede. É un libro moi raro. Ese libro sería da miña lista o que tería menos ganas de ler. Eu, na miña o que máis medo me daba, por eso me puxen a lelo ahora. Pero entendo, eu houbo unha época que tamén tería ganas de ler este libro. Pero xa, pero xa non. Claro, efectivamente, eu ahora mismo con 30 anos non me volvería a comprar. Pero unha vez que está comprado e que lévame, porque ademais ten un lomo amarelo fosforito con unhas letras enormes que ponen Infinite Jest en grande, destaca un montón e cada vez que lle paso por diante á estantería vexo. Entonces, lévame 5 anos mirando. E digo: "Pois vamos a intentar". Eu non sei, igual que o que máis me recorda é nalgún momento da miña juventud que pensei un pouco así eu que sei, co Señor dos Anillos, pero dixen: "Va, isto non é para mí". E ali quedou. Pois a mí o Señor dos Anillos gustoume moito. Leno moi fácil. A mí non. A min gustoume, pero eu lino despois de que existisen as pelis. Ou polo menos a primeira, sí, non o lin na época, bueno, anterior, que é onde me debería tocar lelo, verdad? Empecé a lelo cando xa existía, cando xa vira La Comunidad del Anillo. No, eu lin un 20% cando tiña 13, 14 anos, o mellor. E dixen: "Ui, isto tal". Deixaron o Hobbit a ver se iba mellor. Que é moito máis cortiño, como xa sabedes, creo, bueno, como igual xa Sí, é sabedes. moito máis infantil, é unha cousa así. Quedeme no 20% dese tamén e dixen: "Bo, pois isto non é pa min, chao". Pois, oye, Pero eses xa estarían tachados. Correcto, eso foi un intento honesto. Exacto. Leiche un quinto do libro, decidiche que non che interesaba o suficiente, pois pechamos e seguimos co siguiente. Sí, tal cual. Bueno, outra cousa, pero realmente apetéceme mencionalo, ou apetecíame como tema de tal, pero claro, vou mencionar así un pouco a tradición e tampouco igual non. Outro dos libros que me lín foi El ático desde la ventana de un cepelín, de Arthur Koestler, que é un libro de Libros del Cao, un libro escrito no 31 sobre un viaxe en cepelín ao Ártico que fai un periodista alemán. E que o periodista, o viaxe en sí, de feito, está subvencionado por Hearst, polo magnate dos medios de comunicación, e a idea é exclusivamente crear unha noticia realmente, crear un fenómeno publicitario, se queredes, de decir, vamos a facerlle moito bombo a idea de levar a unha persona ou a un cepelín ao Ártico e de alí facelo encontrarse con un rompehielos, vamos a meter a un periodista encastrado dentro da tripulación do cepelín para que conte a historia e despois as crónicas que vaia mandando serán o que pague o propio viaxe. Que iso é unha maneira de facer as cousas, non? Pois, como o viaxe de Nelly Bly, de vamos a mandar a unha periodista a dar a volta ao mundo a ver se consigue facelo en menos tempo ca Phineas Fogg e as crónicas que vayan mandando serán o que tal. O libro que lín de Juliana González Rivera, que se chama La invención del viaje, falaba de como foi evolucionando ao largo da historia a literatura de viaxes e de como se nesa época, xa, 19, principios do 20, había ese género de escritores que vivían, xa, pagabanlles o viaxe subvencionábase solo cos beneficios dos artículos que les iban mandando desde alí. Bueno, bueno, eso é un libro interesante ese, empeza eso, narra toda a historia do género desde libros sobre expediciones bélicas dos griegos e dos egipcios e tal, hasta a actualidade. E como se está, o sea, hoxe en día xa está todo explorado, tal, e o género está diluyéndose, digamos. Bueno, perdona por interrumpirte. No. Viña a cuento. Sí, viña a conto e un pouco o outro que se me ocurrira fora tamén o Tour, que o Tour naceu pois como un certamen ciclista, eso, ciclista, pero financiado por un periódico que era o que tiña un pouco exclusiva de o único que te daba importancia realmente a que iba facendo, cal era a clasificación e demais, era o que levaba en exclusiva a clasificación cada día e eso era, pois, o propio o Tour existía po periódico, o periódico pagábase cos beneficios do Tour e estaba pensando que eso é unha cousa que xa non se... Bueno, estaba pensando cando estaba lendo de isto xa é unha cousa que non se fai. E despois pensei que realmente o máis parecido igual era pois unha cousa tipo o salto do austríaco este fai 5 anos desde a Baumgartner. De Baumgartner, que era un pouco similar, pero non era o mismo, porque ao final pretendían facer publicidade de Red Bull, que era o que pagaba o tal, pero non era que fose o distribuidor único do fenómeno. E non sei se existe un caso na actualidade, unha cousa similar a aquel. Bueno, Elon Musk puxo un coche, mandou un coche ao espacio nos seus cohetes. É o único distribuidor, o seu cohete é o único que pode meter ese coche no espacio. A día de hoxe. Sí, ningún medio privado de transporte espacial se dedica a esas chorradas. Sí, pero a mí o que me falta de ese caso, que tamén é como de Red Bull, é un pouco, seguro que Virgin tamén ten os seus intentos de facer unha cousa propagandística similar a SpaceX, pero non con menos éxito. Pero a mí o que me falta de eso é a volta de que seña o propio o organizador, seña propiamente o que se beneficia dos cartos da distribución, o sea, dos cartos dos espectadores ou algo por estilo. É dicir, que o que xa non pasa é que o país ou o mundo organicen un festival de música, poño por caso, financiado exclusivamente a partir de vender DVDs do festival co país ao fin de semana seguinte. É que a información hoxe en día é imposible canalizala en exclusiva, prácticamente. Hai un pouco de eso e un pouco tamén de que ao final quedou a idea de que os periodistas tenen que dedicarse a cuarto poder e a balanza a explicar objetivamente a realidade e que facer eso como que iría en contra do prestixio periodístico da institución, eu creo tamén, non? É un pouco. Eu estaba pensando que é un pouco, de feito, máis grande que iso, é un pouco división dos traballos e que as empresas al final están máis partidas no que fan cada unha, ou pode ser? Sin embargo, é que o mellor é unha cosa que fai Facebook, é que eu non me estou enterando porque, bueno, agora circunstancialmente non sigo Facebook, pero digamos que ou Twitter, que fai transmisións en directo, o que non fai é organizar as propias cousas que transmite, non? Fai transmisións en directo da NFL ou algo polo estilo. Pero realmente eses grandes conglomerados industriales sí que non teñen ningún tipo de especialización, dedícanse a todo, esencialmente. Bueno, pero por exemplo, a Liga de Fútbol Profesional organiza a Liga e ten os dereitos de emisión que os vai vendendo ás distintas distribuidoras, pero non se encarga ela de distribuílo. Porque a especialización é o que non sería eficiente que existise a televisión LFP. Entre outras cosas porque 3 meses do ano estaría apagada. What brings us joy lately, Javier? Pois o que hábilmente metín na lista 10 minutos antes de empezar a gravar é que estuve escoitando últimamente o disco I Disagree de Poppy, que é unha artista que conocín a semana pasada en All Songs Considered. Sí, que tamén, igual que a explicación de Galaxy Brain, adiante coa explicación de que é Poppy. Ah, Poppy, Poppy. Espera, Poppy. Poppy é difícil de explicar. Sí. Poppy eu creo que a conocín nun vídeo de Ter, pode ser? Pode ser, perfectamente. Pode ser, sí. Eu conocina ahora, non a conocía de antes. A Poppy é unha artista que xoga bueno, co que xogan a súa generación, ca mezcla de géneros musicales e ca rotura de estereotipos. Que nese sentido é un pouco como Billie Eilish ou como Lil Nas X. Pero esta mete ritmos metaleros, entonces gústame que poda contaminar con un pouco de metal o novo pop que surja a partir de ahora. Que sigan, que larga vida ás baterías e ás guitarras eléctricas. Eso é o que me fai feliz. Que poda haber resu durante moitos anos. Estou confirmando, Rama, que sí, eu entereime de Poppy nun vídeo de Ter. Pa os que non conozan a Ter, Ter é unha youtuber española que bueno, é arquitecta e fai uns vídeos moitas veces relacionados de cultura celebrity, outros fai de arquitectura, outros de mezcla, outros estética urbanística, bueno, fai un pouco ecléctica, non sei se a seguides ou se lles vedes os vídeos ou igual conocedela. E, aínda que xa non me acordo, ten un vídeo específico de Poppy de marzo do 2018, así que casi volo, aínda que non me acordo de que falaba dela, recomendo volo ver seguramente. Seguramente naquela época a Poppy era algo moi diferente ao que é agora. Sí. Sí. Casi seguro. Por qué? Perdón? Porque o rollo metalero sacou no último disco. Cambiou de discográfica, co tío co que gravaba rompeu relación, xa o seu produtor xa non é o mismo que tiña e tal. Non sei, supoño que además escoitei hoxe tamén un pouco do disco anterior, era outro rollo. Bueno, era parecido, pero non tiña ese toque metalero. O título do vídeo chámase, para o que queira buscar, "Análisis de Poppy, dos puntos, que es Internet". O sea que parece que non se centra no metal, nin na É que música. O que A tiña chavala Poppy naceu en YouTube, basicamente. Era eso, pues iba unha especie de personalidad como si fose un androide e tal. Claro, Ahora creo que é outro rollo, que cambiou de estilo, creo. Porque polo que se escoita, non lle vi nunca ningún vídeo, nada, pero polo que escoitei do disco anterior, que puxe unha canción e quiteino, e quédome con "I Disagree". Perfecto. E Esa é a canción que quedome recomendas. incluso con algún vídeo de reacción a "Concrete" de Poppy por un cantante de metal, que é moi curioso o vídeo de que queda o tío flipando. Basicamente. Queres dicir que o vídeo é "metalero tradicional reacts to Poppy"? Sí, basicamente. Vale. Metalero tradicional, pero bueno, é da mesma generación. O sea, non é como se lle poso o vídeo a Alice Cooper, por exemplo. Xa. É que Poppy xogaba moito, en principio e en final. Poppy é unha cantante no mundo real, existe unha persona, pero xogaba moito ao principio da súa carreira, polo menos, coa idea de que en realidad era unha cantante virtual como se chama a cantante esta japonesa que en realidad é un Sí, sei cal dices, non Sí, sei o nome. Non sei como se chama. Que despois sempre dicen que é a compositora da música de Skyrim e tal, porque a xente a que cancelan, que dicen: "Isto tamén o fixo ela", non me acordo como se chama. Bueno, pois Poppy xogaba coa idea de que era unha cantante virtual, unha simulación ou algo polo estilo, e que non existía en realidad. Non sei se agora xa, como dices, na nova discográfica ou no novo disco, se xa deixou de Vai facer gira no mundo real. No mundo real. Sí. Algunha canción en concreto do disco, entonces, "I Disagree"? Ou eso era o nombre do disco? O "Concrete". "Concrete" é a primeira canción do disco e creo que foi o primer single tamén. É unha canción moi tedes que ver o vídeo, é moi bizarro. Incluso vou volo poñer na conversación de Skype e despois na show notes. Ese é máis o de músico reacts to agree ou to "Concrete", entonces. Como? Sí, a O da reacción músico reaccionaba a "Concrete", sí. Estou vendo porque xa sabedes, mentras falo con vosotros miro a Wikipedia. Cando buscas Poppy pon Si o fas no cine, como che vamos a pedir exclusividade a nosotros? O resumen que pon é "Moria Rose Pereira, known professionally as Poppy, is an American singer, songwriter, actress, fashion model, YouTuber and religious leader". É unha Toma ya. líder relixiosa tamén, que eu Cierto, sí. Bueno, eso é un pouco de coña. Bueno, ou non sei hasta que punto de coña, pero a figura virtual que generou esta Poppy do 2015 ou 16 ou así, creou unha rede social que viña querendo como si fose unha especie de secta. Quería facer unha estructura moi rígida e moi, o sea, controlalo como se fora unha secta tal cual. Non sei, eso polo que tuve lendo tamén preparándome isto. Pero bueno, quedome ca Poppy actual. Non sei hasta que punto era real ou un giro de marketing ou simplemente de coña, irónico. A pouco que faiga un bot da súa cuenta de Twitter que se dedique a tuitear automáticamente e ela pola súa conta se faiga outra cuenta de Twitter, será realidad, será unha cantante virtual separada da cantante física. Curioso. Sabedes o que vos digo? Que Javier xa está falando de a Poppy de 2015 como se fose unha persona distinta. A pouco que sigan un pouco co personaje a base de voz. Igual que o Noé de 2007 se comprou un libro que ahora o Noé de 2020 lle está sudando para ler. Claro. Sí, non nos vamos a meter ahora coa historia esta da brosa e máis do barco de Perseo. Eloi, tú aínda non tes ningún What's Making You Happy, non? Vou sacar que eu esta semana estuve en, bueno, vosotros xa sabedes, pero estuve en Dubai por traballo, no? Supoxo que non vos sorprenderá que unha conversación moi repetida é de todo a artificialidade de Dubai, que podes comprar cos cartos e que no, esas cousas. Bueno, pareceme curioso, bueno, e anecdótico á vez que íbamos no taxi e iba meu jefe dicindo que unha das cousas que non podías comprar era a felicidade por moito que quixeras, no? E cando nos dimos conta íbamos por Happiness Street, que era unha boa autopista de cinco carriles para cada lado. E bueno, de feito o meu jefe puxo de estado no seu WhatsApp, ten aí ese Happiness Street. E bueno, durante uns segundos fíxome happy esa coincidencia. Bueno, pois como diría a Poppy, "Bury me six feet deep, cover me in concrete, turn me into a street." Mira que Into Happiness Street, claro. O que me está dando alegría últimamente, o que me está poñendo feliz, é ver en YouTube pirateados, pero bueno, que lle vamos a facer, capítulos vellos de un programa que se chama Only Connect, un programa da BBC que é un programa cultural, un show, quiz show cultural. Son dous grupos de tres personas que compiten pa, bueno, unha especie de un trivial, unha cosa así. Entonces, a particularidade que ten é que é absolutamente, é brutalmente difícil. Dunha maneira que un pensaría que non merece a pena que fagan o programa de televisión se naide vai na casa, vai que este xogando, vai a ser capaz de adivinar a resposta antes de que a digan os concursantes. Os concursantes son xente excepcionalmente boa no seu, preparados, doctorados universitarios, etcétera, que se acaban xuntando exclusivamente para presentarse a este programa. Entonces acaban sacando as respuestas, pero o público general, digamos, a famosa señora de Cuenca das series españolas, pues quedarase mirando e dicindo: "Pero cal é, por qué, de onde sacou eso?" Entonces, para darvos un exemplo, o programa consiste en conectar catro fenómenos, ou catro cousas, non? Ten unha variedade ou unha variante nunha fase que é danche tres opcións e tú tens que dar cal é a cuarta nunha serie. Entonces, as tres primeiras opcións son 36 escondido, 18 vago e 10 novo. E con eso, os concursantes, de feito, se o sacan con dúas, tenen máis puntuación que se sacan coas necesitando as tres, pero isto é unha serie, con esos concursantes, por un punto, tenen que sacar cal sería o cuarto elemento desa serie. Repito vos os tres primeiros para ver si vos iluminades. 36 escondido, 18 vago e 10 novo. A ver se sabedes cal é o cuarto. Pois eu así creo que vou pasar, eh? Tú tes algunha idea, Eloi? Pois a miña mente iba para co dos números primeiro. Sí. Entonces claro, pues o 6, 8, 0, entonces como que algo por aí o número igual salía, pero a das palabras tenme totalmente Totalmente. Aparte, isto era en inglés, ¿no? As palabras supoño que non serían. Sí, pero bueno, que no. Se traduciu é que Foi traducido por min e era completamente traducible, non perdedes nada por escoitalo en gallego. Pois despois de ver estas pistas durante menos de un minuto, un dos concursantes deulle ao pulsador e dixo "dous sol", que era a resposta correcta. E aínda non sabedes por qué, non? O 2. No sei. Dous sol. O mellor eu creo que sabendo a resposta é máis fácil. Bueno, é completamente imposible. 36, o elemento 36 é o criptón. Criptón ven de criptos ou algo polo estilo, que significa como criptología e demais, escondido. Argón, virá de Argos ou algo así, que é vago, é o elemento 18. O elemento 10 xa é máis sacable, é neón, que evidentemente ven de neos, novo, e o elemento 2 é o helio, ven do Helio, no, sí. O helio que ven do sol. Entonces era simplemente subindo na tabla periódica os gases nobles. Estas son as clases de preguntas que hai neste programa. Estou me aficionando moito a él, evidentemente non saco ningún, pero a verdade é que Pois aí tes o Encántache poñerte deberes difíciles, non é?